Na crítica literaria española, pois, hai unha especie tamén de antítese, non? Entre aqueles que pasan olímpicamente do que pode ser o sustrato galego da obra de Valle Inclán, e de outros que reafirmana e subliñana con moitísima importancia, non? Pero eso non nos vamos meter. Vamos ver, o problema de fondo está que na transición finisecular entre o século XIX e o XX deuse un fenómeno parecido ao que está acontecendo hoxe, con menos intensidade, desde o punto de vista, vamos ver, con menos extensión, desde o punto de vista sociolóxico, pero con moitísima intensidade desde o punto de vista cultural ou psicocultural. E é que moitas persoas tiveron que formularse se querían dedicarse á arte, á literatura e a triunfar neses mundos, realmente que opción podían coller. E a base de toda a arte, e en particular da literatura, é a lingua. Bueno, Valle Inclán coqueteou, sabía de sobras de que ia a cultura galega incipiente a renacencia galega. E daí todas as súas amizades, o ambiente en que foi criado, que era un ambiente efectivamente cheo de información histórica, de información cultural sobre o propio país, e el calibrou perfectamente como mozo que era cal era a posición que tiña que tomar para ser un escritor de fama, con éxito, con cartos, e triunfando no mundo literario tal como se vivía nesa transición finisecular. E fixo de forma racional unha opción que foi fuxir do país. Literalmente. E é máis, ele era consciente, a altura de 1893, cando publica o artigo El banquete de Conxo, en 1893, di exactamente en que al calor del santo afecto de las cosas de la tierra nació nuestra literatura regional, imbuida en el hidalgo pensamiento de la vida de la pequeña patria que ya no será jamás. Con ellos bajó también al sepulcro, sino el deseo de nuestra rehabilitación, como los mártires de Carral, que fuera un crimen, y ahí donde podemos apoyarnos en que efectivamente él sí siguió maquinando en cómo se podía lograr a rehabilitación de Galiza, pero a partir das veces que Galiza non podía, e non ia ser. Este é o problema de fondo, que é un tema actual, é un tema vixente na sociedade galega de hoxe, non? La esperanza, o sea, é dicir, el deseo de nuestra rehabilitación que fuera un crimen, se abandonásemos eso, o que sí está xa baixou o sepulcro, é la esperanza de conseguirla. Por lo tanto, como Galiza non vai ser